Estou moi feliz, moi emocionada de poder compartir con vos conversa con Dores Tembrás, que é a gañadora do noso premio de opinión Mulleres que opinan na categoría de galego. Como antes decía a concelleira de Igualdade, Anabel Gulías, a orde violeta é unha expresión que ela acuñou titulando ese artigo que comeza con outra palabra, que é iluminadas. Bueno, ides entender todo o que para a Dores supuxo seguir, neste caso, na distancia, ela desde a súa casa, o foro, a través do streaming que está habilitado, e desentendelo cando lea o artigo. Dores Tembrás, que tal vez estades aquí porque a coñecedes como poeta tamén, poeta, editora. Ela licenciouse en Filoloxía Hispánica no ano 2001, e 7 anos despois, no 2008, e despois de investigar e de diferentes estadías en Suecia, en Madrid, en Bos Aires, defendeu a súa tese de doutoramento, que é a obra poética de Alejandra Pizarnik, Arquitectura dun desencontro. Menciono isto porque isto atravesa completamente a muller, a poeta e a pensadora que é Dores Tembrás. Un aplauso para ela, por favor. Dores Tembrás, benvida a Pontevedra, a Mulleres que opinan, a esta orde violeta que ti sentiches o ano pasado desde o teu fogar. Estou desexando que compartas o artigo coas persoas que están aquí. Como cambia a perspectiva? Sí, muda. Susana, sí, completamente. Permítesme, Susana, Claro. agradecer este espazo que creades, que é tan valioso. O ano pasado, eu exactamente hai un ano, estaba, tal e como vou a contar no meu artigo, mirándovos a través da pantalla. Mentres fago a torta de aniversario de R, prendo o streaming. As polas das árbores enmarcadas. Zoa o vento e busco amparo nas voces de Susana Pedreira e Diana López, que abren a xornada da 8ª edición de As mulleres que opinan son perigosas. Este ano propúxenme non perder ningún relatorio, escoitalas a todas. Poño a proba a dislocación entre a cociña e o Teatro Principal de Pontevedra. Coas palabras de Antía Yáñez, lembro que hai 15 días, na presentación do libro Luceiras, tiven que pensar en como me convertín nunha muller que opina. Aínda non estou segura de pertencer a esa orde. Igual que acontece coa denominación poeta, son as túas pares e lectoras as que deciden se o es. E se non me tiveran convidado a escribir en Luces. Adánez describe os tipos de artigo de opinión. Réndeme coa súa seguridade mentre explica a clasificación cunha lucidez que me interpela. Eu escribo dende o íntimo, percorro ese arco que agroma no cotiá, agárrome a él, como agora ao relador, mentre a cenoria cae no prato. Tento responder a esta pregunta. Hai alguén a quen lle importe a miña opinión? Que valor ten? Por que a esfera pública non me resultaba atractiva ou relevante? Sempre foi abondo compartir coas amigas, compañeiras, outras poetas, editoras. Decátome de que subestimaba a importancia, o impacto dunha opinión que se publica. Por que non me interesaba ese espazo? Descubro, escoitándoas, iluminadas polo violeta do escenario, que algunhas delas seguen a buscar respostas. A súa compaña, leveda igual que a torta, e vexo nun plano a Claudia Morán entre o público. Mándolle unha mensaxe, dígolle que estamos xuntas. Asinto cando falan de autocrítica, da severidade coa que xornalistas que leo ou escoito a cotío tratan o seu propio traballo, das dificultades, das renuncias, a encrucillada permanente de ser muller e profesional nos medios, dar un paso atrás, recollerse, dar un paso adiante, compartir. A trampa de excelencia. Reviso mentalmente os artigos ou reportaxes que asinei. Son poucos. Só escribo aguilloada pola urxencia. O detonante pode ser a morte de John Berger, as maternidades, a devoción por Xoana Torres ou Luz Pozo, os procesos creativos nos chefs Estrela Michelin, a saúde mental, a pandemia. Escolmo o que considero
empuño cada motivo coa esperanza de que a curiosidade, o entusiasmo ou a paixón convertan as miñas palabras en algo que importe. Hai temas especificamente femininos? Non. Pasan as horas na súa compaña. Eu querería estar ali, sentada no patio de butacas. Para o ano non falto. Imagino poder conversar con Adánez, preguntarlle a Ana Marcos e Elena Reina polo custe persoal de traballar como elas o fan. Ou a Raquel Rosa, pola coraxe de poñer o foco no que nos atravesa. Pensei na nai do maquinista. Estar, miralas de preto, darnos a man, aplaudir na foto final, gardar o fío que nos tendemos unhas a outras ou lérmonos. Como é invisível, non poden rompelo. Pois, o ano que ven este non faltou, aquí está. E ademais non no patio de butacas, que tamén estivo e estará, senón aquí como gañadora por este artigo que supoño que entendedes porque gañou na categoría de galego. Dores, vou empezar directamente cunha das preguntas que ti tes aí nese artigo para ver se finalmente, despois de seguir o foro, despois de escribilo e despois de levedar e de pasar o tempo, ti atopaches a resposta. Por que a esfera pública non me resultaba atractiva ou relevante? Que é unha pregunta que ti te fas a ti mesma mentres pensas no tipo de muller opinando que és. Non estou segura de ter a resposta, pero creo que estou máis próxima. Creo que daba moitas cousas por sentado. Creo que o evidente ás veces é necesario visibilizalo. E sobre todo últimamente, sabes, Susana, sinto que son tempos nos que o mellor as opinións, os dereitos que sentíamos asegurados están en tela de xuizo. E pásame nos centros de ensino, neses foros de adolescentes. Claro, os que chaman a atención son os que, ao mellor, din que as mulleres temos incluso máis dereitos que os homes e o resto de adolescentes, ao mellor, dende o seu silencio, pensan totalmente o contrario e eu decátome do necesario que é que les pasen a visibilidade tamén. Creo que ese está sendo tamén un pouco o meu proceso. Entendo que dis, porque ás veces cando unha está nun determinado lugar no mundo e o ten tan claro e no seu fogar, afortunadamente, ela traballa e construe para que os que comparten vida familiar e de amizade sexa así, damos por feito que non existe outro mundo no que iso se cuestiona, non? E ese momento de estar en contacto con todo o que outras mulleres contan, que é o que pretendemos aquí en Mulleres que Opinan, a ti xa fixo que o teu pensamento fora aí, pero ademais esta outra parte do traballo de Dores, que ela é docente en centros de ensino, sei que che dá un termómetro da realidade que nos últimos tempos che preocupa, non? Ti querías tamén compartir iso que estás respirando, especialmente nos últimos meses en centros de ensino galegos. Sí, fíxate que onte falaba con Antía Otero, estábamos as dúas saindo de centros de ensino e nunca, como ata agora, sentimos efectivamente esa temperatura en relación ao feminismo, a virulencia que provoca o termo. Preocúpame porque os adolescentes estánse formando e son esponxas, pero decátome do perigoso que é o ruído, e fíxate que sobre todo o ruído das redes, e como o mellor opinións ou pensamentos así escolmados, absolutamente injustificados ou superficiais, calan fondísimo neles, en relación á violencia de xénero, ideas que nunca pensei escoitar en rapaces e rapazas de 14 anos e que nos teñen abraiadas. Entón, bueno, o noso traballo tamén é darlle a volta a iso, traballando con escolmas de mulleres, poñendo o foco no feminismo, pero tamén somos moi conscientes de que só podemos penetrar
moitas veces algunhas desas actitudes e, sobre todo, eses pensamentos que toman como verdades dende a emoción, e nós outras traballamos dende aí. Entón, bueno, vamos picando pedra. Claro, Dores fai alusión a Antía, a súa compañera nese proxecto maravilloso que é Apiario, que ademais de ser editora, ten esta outra parte de docencia, non? A través de obradoiros de escrita para público adulto e a través de obradoiros de poesía en centros de ensino, pero encántame saber que hai unha decisión e hai unha responsabilidade movendo a polos centros de ensino, confiando no poder da palabra, da poesía e das mulleres poetas para seguir deconstruindo no tempo presente e ademais facelo desde a emoción. E que nos o que detectamos é que só a través da emoción somos capaces de chegar a eles. Vouche poñer un exemplo, algo concreto. Traballando sobre unha autora do Rexurdimento, 1891. Un poema, Filomena Dato, que se titula A defensa das mulleres. É un poema tremendo que vos recomendo moitísimo, en 8 cantos. Unha muller moi relixiosa, monárquica, pero que tiña clarísimo cal era o presente e o futuro das mulleres. Traballamos dende aí para ir analizando por que ela propón esa defensa. En canto agroma a palabra feminismo, notas unha tensión. Intentamos definir entre todos nas aulas que é o feminismo, que é o feminismo para vós. E detectamos xa nun primeiro momento unha grandísima confusión en relación ao termo. E como che digo, casi unha cuestión que levanta certa agresividade. As mulleres queren máis dereitos que os homes. E isto é moi común, moi común. As mulleres tedes máis dereitos. Bueno, entón, o desafío é chegar á última sesión sin que eles pensen que cando falamos de feminismo se trata de mulleres abstractas e o leven ás mulleres que eles teñen preto. Pedimosles referentes próximos, ou ben famosos, ou ben do seu entorno familiar. Escriben un poema sobre elas. Cando acabamos a sesión, dicimos, é difícil pensar que non desexades a igualdade para esas mulleres, as nais, as aboas, as irmás, as mozas, porque o feminismo é para elas, non é para mulleres abstractas, é para as mulleres que vos rodean. Entón, dende a emoción e dende a poesía, dende a palabra, é dende onde nos traballamos. Isto está pasando en Galicia, elas están facendo este traballo en centros de ensino de toda Galicia. E fíxate que sinto que ese espírito de como ti explicas que afrontades desde Apiario eses obradoiros, ese espírito está aquí, en Iluminadas a Orde Violeta. Non creas moitas imaxes, nos cando liamos imaginábamos a unha muller que era Dores Tembrás na súa cociña e o tempo que preparaba unha torta atenta a todo o que estaba acontecendo no teatro principal, e hai moitas das que por aquí pasaron que están aquí citadas, pero hai como un espírito de moitas mulleres, supoño que o nomealo como Orde Violeta sentimos así. Quero preguntarte se ti estabas rodeada de moitas no pensamento o tempo que escoitabas o foro e escribías isto, se as mulleres que te conformaron a ti, as máis abstractas e as máis de pel, de poder tocalas, estaban contigo escribindo un artigo como este. E que non podía ser de outra maneira. Pero teño que contarche algo. A primeira persoa a que lle lin o texto foi unha urxencia. Escribir este artigo, antes de saber que presentaría o certame, o premio, foi unha urxencia para capturar todo o que despertou en min, seguirvos, escoitalas a todas, pensar en compartilo, pensar en con que mulleres eu querería falar sobre isto, mulleres da miña vida. Pero a primeira persoa a que lle lin o artigo foi o meu fillo Romeu, que iba a estar de aniversario. Para que estabas preparando a torta. Efectivamente, o domingo volveré a preparar esa torta. E linllo porque eu valoro moitísimo a súa opinión, porque aprendo moito de feminismo
conversando con él, e linllo porque creo que o feminismo é imposible sen eles. É imposible. E porque ele é un gran crítico e xa empezou a dicir aquí esta palabra... Bueno, e foi un momento que nos estou vendo, Susana, estou nos vendo ali conversando sobre isto. Eu facíalle apuntes, fíxate, acaban de falar disto, Romeu, ti que pensas? Bueno, foi unha fortuna compartir con ele ese tempo e con todas vosotras, porque estabades tamén na nosa cociña. Fíxate que, ao final, o que acontece coas dúas persoas que gañaron este premio de opinión cos seus artigos e nós que formamos parte do xurado e sabemos que escriben o resto das mulleres que presentan os seus artigos, todas coincidides nalgo en que creamos conversa. Non créase conversa alrededor do que unha escoita, alrededor do artigo, tanto ti como Alba, a inversa, pero lestes o artigo a persoa que forma parte tamén da vosa vida, no caso de Alba, a súa nai, que era moito máis protagonista no artigo, no teu caso, esa conversa deuse co teu fillo, parece maravilloso que un foro así sirva para crear conversa, porque é a única forma, como dicía Alba falando, de intentar aprender mutuamente e mudar e mover os marcos. Dis que escribiches o artigo desde a urxencia, como confesas aquí, que revisando os artigos de opinión ou as reportaxes que asinaches sempre foron así, aguilloada pola urxencia, quero usar as túas palabras, porque sempre son moi ben escollidas. E tamén falas da trampa da excelencia. Ainda sintes a trampa da excelencia? Cada día. E xa non falo só escribindo opinión, que sei que é algo que fas menos, falo de se asintes sendo editora, sendo docente, sendo poeta, sendo muller, sendo nai. Cada día, completamente. E tes a conciencia de sentila. Sí, e o peso terrible que estar procurando constantemente. Por algo que comentaba tamén Alba, e é que estamos nunha encrucilla. Eu quero desfacerme desa encrucillada xa. Se fago isto, porque fago, e se non o fago, porque non o fago, é esgotador, réstanos moitísimo impulso, réstanos enerxía. Quero ter de volta a miña enerxía para facer cousas que me interesen. A excelencia é el infierno. Resumen, a excelencia é el infierno. Vai ser unha das frases xa desta edición, a excelencia é el infierno. Pero sendo muller, o sea, é dicir, intentar, pero por que non? Por que non conformarnos con facer as cousas ben, medianamente ben, sair do paso, incluso, non, porque estamos, sinto que tamén que levamos o peso de todas esas mulleres que están detrás de nós. Eu sinto moitas veces que quero estar á altura da súa loita, da súa batalla, non? Entonces, de alguma maneira, iso apreta as mans. El infierno. El infierno. A excelencia, el infierno. E tamén dis aquí no artigo, coa denominación de poeta son as túas pares electoras as que deciden se o es. Poeta, Dores Tembrás, a estas alturas síntese, non? As lectoras e as túas pares amosamos que creemos que es poeta, non? Iso está conseguido. Sí, eso está conseguido. Pero como non escribo tanto, non publico tanto artigos ou participacións en prensa, síntome, sabes, que estou aí como no couzón da porta, non? Estou un pouco mirando, non? Pero creo que escoitarvos, escoitalas a elas o ano pasado, sentir que todas tiñamos as mesmas dúbidas, non? E que, ademais, son dúbidas que nos acompañan e nos configuran. Creo que me axudou moitísimo. Sobre todo para, bueno, vou no escribir e despois vou no mandar. Claro, que aí xa é unha segunda parte da decisión. Claro. Que tamén esa trampa da excelencia que dicíamos media aí, non? Nese punto de decisión de ahora está escrito, agora ainda teño que decidir se o envío, non? A un certame. Grazas por enviálo. Grazas por enviálo. E ademais, grazas por non somente ese termo de a orde violeta, senón por esa parte final que a min me fixo pensar moito, e tamén é importante, para o noso premio é moi importante porque nos facedes ver
o que supón este foro para quen o escoita, non? E para que tomemos nota absolutamente de todo de cara a unha seguinte edición e para facernos conscientes de cousas que tal vez non o somos. E fíxenme consciente con esa frase final de un fío invisible que non poden romper, pero que existe. Existe un fío invisible tecido desde 2018 entre moitas mulleres que pasaron por aquí, subindo o escenario e estando aí abaixo. Ese é irrompible, por moito que vexamos épocas complicadas, así que grazas tamén por escribilo. Antes de pedirche que exerzas de poeta, porque tendo a Dores Tembrás, isto ten que rematar con ela lendo poesía e coas mulleres no centro, que están moi presentes en toda a súa obra, pero no último poemario que enxertos e que podedes mercar e levar asinado na Libraría Seijas, que ten un posto de venda na entrada, Alba, maravillosa libreira, grazas por estar tamén. Quero que contes algo que sí que che fixo moita ilusión do ano pasado, ese poema que creaches tecendo entre mulleres e o que despois lle puxeron música, nosoutras. Foi un deses encargos, os encargos son perigosos. Como as mulleres que opinan. Sí, igual. Son perigosos porque adoitan ter unhas condicións e cando escribes eu tento fuxir das condicións, pero neste caso non podía resistirme porque o equipo de igualdade do Conservatorio de Música da Coruña contactou conmigo con esta proposta que era por unha banda irresistible e por outra banda que xeneraba pánico, que era escribir un poema para celebrar as mulleres. Nin máis nin menos. Un poema que sería musicado para cantar como himno en coros de todos os conservatorios de todo o país. Nese momento a min xa me dixeron que a compositora sería Oriana Infante, maravillosa, e ela non se lle ocorreu outra cousa que crear un grupo que poñía himno feminista histórico mundial. Sen presión. No, pero antes de que eu empezara a escribir himno feminista histórico mundial, nada, eu dixen, bueno, pois esta é a miña oportunidade. Foi un encargo que foi un desafío, que foi un reto, pero estou tan feliz de telo feito. O que fixen foi poñer no foco a todas esas mulleres concretas que están na miña vida ou que pasaron pola miña vida, autoras, profesoras, aboas, amigas, e marcalas con unha... Eu escribo sempre en minúscula na miña obra, marcalas con unha maiúscula, que se respetou tanto na partitura como no poema. Estes días está a piques de entrar en imprenta o libreto, e foi unha oportunidade para reunilas, para sentilas preto, e para dicir que estamos xuntas e que nosoutras somos a nosa propia benzón. Dadeslle un aplauso, autora do himno feminista mundial. Dores, eu pedinlle algo tan complicado como facer unha pequena escolma dentro dun poemario que a súa vez xa é unha escolma de sensacións, de pensamentos, de palabras, porque Dores é milimétrica na palabra que escolle para cada verso e para cada poema. Entón, o que ti queiras explicar e escoitamoste. Pois fixen unha pequena escolma que eu creo que recolle momentos distintos tamén do que é ser muller, do que é ser filla. E comezo con este, que está dedicado a miña nai e os pequenos ou grandes actos de amor que fan as nais. Quedabas na cociña, graxa ou leite nunha cunca e un pano de algodón, as botas nos brazos, cun algo de militar oficio, lustradas, esfarelada a lama seca, había paxaros fora, aínda que non nos vira, restos dun betume corvo na noite corva, o clic-clac da lata, a bombilla de 40.
repasando costuras, tacón, índice, polgar, clic-clac, a noite corva. Pero esas botas non, que ulen a leite, a austeridade estiña a túa boca. Nai, por fortuna, este poema non lle ten medo ás grandes palabras. Vivirei, se cadra, non poderei facerlle xustiza ao teu amor. Antes dicíache que eu creo nun feminismo no que eles son imprescindibles. Sempre o entendín así. Teño a sorte de ter un pai e un irmán e un compañeiro, unha parella e 2 fillos que me fan creer que iso é posible. Creo profundamente niso. E este poema captura algunhas das leccións primeiras que meu pai me ensinou. Aprenderlle a unha filla. En menguante, a semente non agromará. Por crecente, o poldro camiñará en minutos. Cando fagas un nó, que non se desate. E agora escoítame, para te defender, a navalla de abaixo para arriba, sempre. Que ningún brazo a deteña. Quixen traer tamén a miña veciña do segundo. Cando eu criei-me no rural e aos 7 anos marchamos para un piso a Coruña e aí descubrín a veciña do segundo, ou a veciña do segundo descubriume a min. E pasou isto. Eu chamáballe Cherry Cherry Lady. Deixáballe recado a señora do segundo, a miña nai. Eu baixaba despois da escola en calidade de amanuense. Tamén o avó lles escribía cartas a veciños que viñan de lonxe. Levábanos moito. Sempre había preguntas que nos detiñan. O meu temor a que ves e uves chegasen trabucados onde aparentes de lonxe. Levábanos moito. Enredábamos co canario na gaiola verde. Aquela anciá de uñas longas dispoñía unha presa de cereixas, un pratiño con chulas de arroz nun mantel bordado xunto ás cartas. Pero o poema non se apiada das flores no algodón nin do recendo. Risca as maiúsculas con caracois, rise das miñas reservas sobre o gastado da palabra. Esgaza o todo ata que escribo soidade. Vou ler 2 textos máis do poemario e fechamos co himno, se che parece ben. Son encrucilladas. É unha conversa imaginaria coa miña nai. Bisectriz. Imito aquel galope teu, agora que ostento o mesmo título. De algo nos exonera. Chego co allo na punta das mans, un rastro de fermento no xersei, vence o trazo dominante, drenamos as horas, un conto, un disfrace, a lección, galletas, pan, trampas, para non volver ao poema.
nosa revolución. Perder algo que rompa ou se derrame, unha mancha de graxa, a luz acesa no cuarto baleiro. Imitei cada debilidade. Abandonar o control foi unha concesión a nós mesmas. Exercitar a furia no nimio, manter a raya á muller tranquila que nos habita. Perpetuarte, recordar con cada pequeno estalo que non fomos feitas para a mansedume. Todo isto está en enxertos. E dis que imos rematar co himno mundial. Himno feminista histórico mundial. Himno feminista histórico mundial por Dores Tembrás. Nosoutras somos ecuación imposíbel, man, fronte, corazón, arqueiras que o tempo despregan. Pensamos a noite, xuntas a carón, preto, contigo, ferrados de luz, custodian cada paso. Collidas da man, trazamos un novo firmamento, estrelas bordadas como detentes deciden o seu fulgor. Descoida, aquelas, vosoutras, gárdannos os seus corpos interliñados neste camiño de silvas. Custodian bóvedas invisíveis, sortes ventureiras, ningún punto se desvían da traxectoria. Abandonamos o medo máis medo de terra unxidas, ser a frecha que todo o atravesa. Nosoutras somos a nosa propia benzón. Grazas, Dores, por ser público deste foro, por escribir o artigo, por ter a conversa co artigo, arredor do artigo co teu fillo, por decidir presentalo, por estar agora aquí, por todo ese traballo que faz como poeta, como editora e que facedes tía en tía desde Apiario. Eu quero rematar. Non é habitual que vayamos con demora en Mulleres que Opinan, sabédelo, pero comezamos un poquinho máis tarde a inauguración, roubamos uns minutos ao inicio da conversa con Alba e iso levanos agora a andar un poquinho tarde, pero hai un poema que escribiches hai moitos anos, en cronoloxía da urxencia, que como sabes a min me levantou do chan nun momento determinado, e volvendo a él, creo que define tamén este foro, que é un foro porfiado. Porfiada, como erva mala, a nacer entre as lousas, e na teima esvacía o contorno para inaugurar superficie. Estamos inaugurando superficie cada ano, pero algo imos consolidando. Grazas, Dores. Un aplauso para eles.